Benvidos unha noite máis aos servizos informativos de Estrada Televisión neste mércores, o 8 de agosto. Comezamos, como sempre, facendo un repaso ás novas máis destacadas deste día en titulares. Vamos a ver, as acometidas, cada casa son por conta do veciño, non? Pero que pasa? Que claro, o proxecto non contempla as acometidas no camiño, é dicir, a parte da acometida que vai en dominio público. José Antonio Dono, no Padrado da Fundación Cultural de Onte, rescindiu o contrato da empresa CIG e Xosé Manuel Reboredo defendeu a labor que esta facía. Nesta reunión tamén deuse conta de que Márquez será o novo xerente provisional da Radio Estrada. Pois este ano, tratando como sempre de facer unha aposta por músicas variadas da nosa terra, da nosa cultura. O proxecto de obra de saneamento da zona de As Quintas do Sare Cepetelo non contemplan as acometidas ás vivendas. Esta cuestión obriga aos veciños a buscar os tubos de saneamento e romper os camiños para poder facer a conexión a esta rede. Así nos adiantaba este mediodía o alcalde estradense José Antonio Dono. Vamos a ver, as acometidas, cada casa son por conta do veciño, non? Pero que pasa? Que claro, o proxecto non contempla as acometidas no camiño, é dicir, a parte da acometida que vai en dominio público. No proxecto só hai arquetas e tubos, pero as arquetas, registros generales e tubos, non? É o único que ten o proxecto. Pero claro, cada veciño ten que facer a súa conexión. Entonces, é evidente que dentro da súa propiedade ten que facer cada un a súa. Pero que pasa da propiedade para fora? É dicir, no camiño. Non están previstos ningunha arqueta para que se conecte o alcantarillado. Entonces, isto que fai? Que ahora cada veciño que queira facer a conexión hai que romper o camiño outra vez para ir a buscar o tubo. E isto plantea unha serie de inconvenientes, evidentemente. Por lo tanto, é un defecto grave do proxecto que non contemple esos, pero parece ser que non é este caso, son todos os alcantarillados que hai feitos, e en ningún caso se contempla isto. Ouzande celebrará este venres o 9º Festival Músicas da Terra. Esta tarde as nosas compañeiras de Que Saia o Sol entrevistaban a un dos organizadores, o cal explicou todos os detalles desta edición. Pois este ano, tratando como sempre de facer unha aposta por músicas variadas da nosa terra, da nosa cultura. En primeiro lugar temos a Faltriqueira, un grupo vocal de mulleres e de músicos punteiro na música galega actual, sin dúbida. A banda Potenkin, música contemporánea para xente xoven, por dicirlo así. E logo os nosos gaiteiros de Ouzande, o grupo Retrouso, que xa levan algúns anos actuando, e xa actuaron o ano pasado no festival. E tamén contamos cun grupo santiagués que está empezando a despuntar con moito éxito, que se chama Lúa de Fouce, un grupo folk, digámoslo así. Quixemos saírnos xa un pouco desde o principio. Realmente isto naceu como un día de festa do San Lourenzo, que son as festas de Ouzande, do patrón, diferente. Tratábase de que non todos os días houbese orquesta, pero un deles, pois, facer algo diferente. Xurdiu esta idea hai 9 anos e imos con ela adiante. Non queríamos facer un festival ao uso, senón unha festa, unha gran festa. Entón, por suposto, vai haber para todos, polveira, churrasco, bares, para que sexa ao mesmo tempo que un acontecemento musical, pois un acontecemento festivo, digamos, enraizado na nosa tradición. E tamén postos de artesanía, non? Efectivamente, cada ano ofertamos e poñémonos en contacto con diversos artesáns de todo o país, e cada ano pois participan varios, algúns, nos poñemos a súa disposición a infraestructura necesaria e eles, digamos, venden os seus produtos. Vamos a ver, as acometidas, cada casa son por conta do veciño, non? Pero que pasa? Que claro, o proxecto non contempla
as acometidas no camiño, é dicir, a parte da acometida que vai en dominio público. José Antonio Dono, no padrado da Fundación Cultural de Onte, rescindiu o contrato da empresa CIG e Xosé Manuel Reboredo defendeu a labor que esta facía. Nesta reunión tamén deuse conta de que Márquez será o novo xerente provisional da Radio Estrada. Pois este ano, tratando como sempre de facer unha aposta por músicas variadas da nosa terra, da nosa cultura. E hoxe poñemos punto final aos servizos informativos de Estrada Televisión con imaxes dos primeiros adestramentos do Clube Deportivo Estradense Fútbol Sala. Esperemos que disfruten con estas imaxes, saúdos e deica mañá.